Fabuloso, fabuloso. O día prestouse ben, está funcionando moi ben, porque alá estábamos olvidados del señor. Para lá non iba nadie, e, sin embargo, aquí, pois, esta xentiña toda destes pisos baixan abaixo, e este é unha maravilla. Sí, moito máis xente. Será porque estamos aquí arriba, pero moito máis xente. Un día muy esperado porque llevamos mucho tiempo luchando por un cambio de ubicación, porque estábamos ahí atrás en la zona de la playa, no cantaba ni gallo ni gallina, la verdad. Y después de una lucha de 12 años lo hemos conseguido gracias al alcalde, que parece ser que nos ha hecho caso. Y el día ha sido pues un día bastante concluido, mucho público, gente nueva, caras nuevas. A xente está encantada co resultado. E moitísimas gracias ao Ayuntamiento porque por fin nos cambiaron. Una maravilla, esto es lo mejor que pudieron hacer. Esta era a opinión xeneralizada entre os vendedores que esta mañá estreaban o novo mercado e que a volta ao centro da vila supuxo un importante incremento das vendas. En ventas tamén, sí, notouse. Un poquito mejor que abajo, sí, se ha notado, hay diferencia. O alcalde realizou unha visita ao mercado constatando as boas impresións entre os feirantes, así como dos hostaleiros, comerciantes e vendedores da Praza de Abastos, posto que a afluencia de xente beneficiou tamén ao resto de negocios. A aceptación ha sido moi buena por parte dos vendedores, por parte dos usuarios e, bueno, en xeral do comercio. A Plaza de Abastos incluso estuvemos agora por ali e a verdad que moi contentos, e os propios hosteleros tamén que están os bares a tope. Nesta primeira xornada instaláronse 86 postos. Está previsto que se amplíe o número nas vindeiras semanas, coa regularización dos propietarios pendentes de pago e a incorporación de novas solicitudes. Compre lembrar, ademais, que os días 24 e 31 celebrarase tamén o mercado para aproveitar o tirón das vendas nestas datas festivas.